Bos días, hoxe vamos a presentar o noso traballo sobre o bádminton. A definición do bádminton. O bádminton é un deporte de raqueta no que se enfrentan dous ou dous parellas de xogadores, situados nas metades que lle correspondan, separados por unha rede. Se xoga con un volante. Para marcar o punto, a pelota ten que pasar por riba da rede e tocar o chan. O bádminton é un deporte olímpico dende os Xogos Olímpicos de Barcelona en 1992. Pista e material. Isto serían as zonas de saque de individual e de dobles. Están aquí. Sí. De esta parte e desta. Existen dous tipos de plumas ou volantes, sintéticos e de pluma natural. Sintéticos ou volantes de nilón. Se usan principalmente os nenos xa que son máis duradeiros e baratos. Volante de pluma. Os usan os xogadores de alto nivel xa que é máis frágil e máis fácil. A raqueta. Esta é a cabeza, a varilla e isto é o mango. E aquí vedes as dimensións do terreo de xogo son de 13,4 metros de longo por 5,18 metros de ancho para individuais, 13,40 metros de longo por 6,10 metros de ancho para dobles. Normalmente nun partido, a rede ten unha altura de 1,55 metros. Un partido consta de 3 sets, pero se o xogador gaña 2, non se xoga o terceiro. Aquí vedes a empuñadora de dereitas e ao revés. Bueno, agora vou ler estas cartas que, falan un pouco de todo. Ao comezo, as raquetas deste deporte facíanse de madeira e logo facíanse de aluminio. As raquetas profesionais pesan entre 70 e 90 gramos, mentres que as raquetas para principiantes pesan 100 ou 115 gramos. Os golpes. Existen diferentes tipos de golpes, altos, medios, baixos. Todos eles se poden realizar tanto do dereito como do revés. Golpes altos. Golpes altos son clear, chop e smash. Clear. Golpea sobre a cabeza cara á parte traseira da pista para afastar ao rival. Drop. Trayectoria disparada dende o fondo e cae dentro da rede. Smash. Golpe de trayectoria rápido para gañar puntos. Golpes medios. Drive. Golpe de trayectoria horizontal e longa. Golpes baixos. Low e deixada. Deixada. Golpe para que caiga xusto á dereita da rede. A dereita da rede. Low. Golpe baixo cara ao fondo da pista, para afastar ao rival. Saque. No saque debe golpearse por debaixo da cintura. Pode ser curto, longo ou axustado, pero sempre en diagonal. Agora as curiosidades. É o deporte de raqueta máis rápido do mundo. Un volante pode sair a unha velocidade de ata casi 320 km por hora. O bádminton xa na India, onde se chamaba Poona, nome dunha poboación do país onde foi xogado originalmente, un volante pesa entre 74 e 5,50 gramos. Os mellores están feitos de ala esquerda dun ganso. Actualmente, os demais se xogan nos países asiáticos, China, India, Malasia e Corea. Os primeiros Xogos Olímpicos de bádminton se celebraron en 1992. Moitas grazas por escoitarnos.